cornizó daquilo que eu conheço. Eu nasci em 1955 e, portanto, tudo o que... Mas é exatamente, mais ou menos por essa altura, no tempo da Guerra Civil Espanhola, as pessoas andavam, apanhavam o cornizó e a única coisa que, portanto, o alojar é que dava dinheiro. Depois, digamos que em termos do meu conhecimento, efetivamente ele servia para várias coisas, entre a penicilina e, segundo os escritos, também, que era utilizado inclusive para ser administrado inclusive no tempo da guerra, digamos, às várias fações, como um medicamento para, que no fundo é aquilo que depois... Para case todo aquilo que ven da terra ou do mar, a lingua galega ten un vocabulario moi rico. Cornizó, caruncho, dentón, cornecelo ou podas parturientes son algúns dos nomes que recibiu o Clavíceps purpúrea, un fungo cunha historia alucinante ao longo dos séculos. Mira, isto era o cornezuelo que se utilía antiguamente para que viñan os pealeiros buscalo e vendíase. Bueno, dábanos un 10 pesetas por 200 gramos. A cousa negra que se ve aquí, dicían que o levaban para Portugal, e de Portugal que o pasaban para Estados Unidos, pero bueno, eu tampouco non podo asegurar. Cornezó de centeo é un fungo que se forma neste cereal por causa de chuvias en tempo inapropiado. En tempo normal, cunha colleita suficiente, a xente expurgábaos, deitaba nas eiras o centeo sobre unhas esteras e iba apartando o cornezó. Pero, nalgúnas ocasións, cando a colleita era corta e insuficiente para as necesidades da xente, isto ponnos en tempos pasados, que ademais non se conocía moi ben o efecto que logo se coñeceu do tal fungo, non facían ese apaño. Coa primeira luz do día, os labregos saían aos campos ao recoller o centeo. Se o cornizó non se separaba das espigas, o cereal chegaba contaminado ao muiño, de onde saían sacos de fariña tóxica. Cuando una persona come pan de centeno y el centeno está con una proporción alta de cornezuelo, presentan una intoxicación alimentaria que tiene dos cuadros fundamentales. Por un lado, produce vasoconstricción, cierre de los vasos, sobre todo de las extremidades. Y al provocar vasoconstricción deja sin riego las partes más distales, las puntas de los dedos, de las manos, de los pies, los dedos, y repetido el estímulo, comiendo pan con este parásito que tiene unas sustancias vasoconstrictoras, provoca necrosis, muerte por isquemia, por poco riego de las extremidades. El otro cuadro clínico que provoca comer pan hecho con harina de centeno parasitado son cuadros psicóticos, porque en el centeno que va parasitado, el cornezuelo tiene no solo ergotamina, que es un vasoconstrictor muy fuerte, sino que tiene luego otras aminas que son con efectos a nivel del sistema nervioso central, efectos alucinógenos, efectos psicotrópicos. O enfermo tiña a sensación de cardía, como se tivera fogo dentro, uns picores e uns ardores horrorosos, e salíanlle vinchas na pel, todo por conta da reducción circulatoria. E esa sensación de arder foi o que fixo que a esa doenza, o ergotismo, técnicamente falando, na cultura popular se lle chamase mal dos ardientes. Era o mal dos ardientes. Ou tamén fogo de San Antonio. Malia que os campos onde máis inzaba o cornizó eran os de Rusia, Galicia e o norte de Portugal, os primeiros casos documentados do ergotismo, o lume do Santo Antón, déronse no Reino de Francia. Conta a lenda que cando o fillo dun nobre francés cae enfermo, son as cinzas de Santo Antón as que o curan. O ergotismo e, polo tanto, o cornizó quedarían, dende aquel momento e para sempre, ligados á orde daquel santo ermitán. Esta congregación fundaría varios hospitais ao longo do Camiño de Santiago, unha ruta que remata en terras galegas e que percorrerían milleiros de fieis durante o medievo. Muchos en la Edad Media
hasta el siglo XVI-XVIII, hacían el camino buscando salud del cuerpo y del alma, ¿no? Entonces se decía que buscaban la salud del cuerpo y muchos tenían esta enfermedad que era el mal de San Antonio, el fuego de San Antonio, que se atribuía no a una intoxicación, porque no se conocían perfectamente las propiedades de este hongo, sino que se atribuía en parte a un mal de carácter espiritual. En Castilla, las jornadas largas desde Navarra hasta Palencia, había hospitales, sobre todo el hospital de Castrojeriz, que era un hospital que estaba a la orden hospitalaria de San Antonio, los antonianos, que eran frailes hospitalarios que tenían hospitales a lo largo del Camino de Santiago para tratar a los peregrinos de todas las enfermedades, y también trataban a estos peregrinos que venían buscando su curación y que venían amputados de un brazo o con sus problemas por el consumo de centeno. Entón, un día, bueno, e como os curaban? De ninguna maneira, porque non sabían como é que se producía a doencia. E ao non saber como se producía a doenza, pois non sabían curala, nin tiñan recursos para eso. Curábase sola, e curábase moitas veces coincidindo coas visitas a eses tales conventos, porque o que realmente pasaba é que a ir aí a xente salía da zona onde se estaba consumindo o centeno parasitado. E se marchaban lonxe ou facían unha peregrinación, como eran os que dicían para vir a curarse, vir a Santiago, andaban 1000 kilómetros, salían con certeza absoluta da zona do centeo parasitado, e deixaban de comer o tóxico, e por tanto pasaban a comer centeno sano. Entón o corpo iba expulsando o tóxico e o individuo curábase. Coa chegada da Idade Moderna, os laboratorios e farmacias tomaron o relevo das boticas dos mosteiros e dúcias de académicos comenzaron a investigar as propiedades do cornizó. O francés Joseph Bonjour descubre cara ao 1840 a súa dobre natureza. Por un lado, trátase dun violento veleno e polo outro, dun saudable remedio, e tóxico e remedio podían ser separados de maneira doada. Grazas a estes primeiros estudos, en setembro de 1865, o gobernador de Ourense, Javier Gobantes, puido advertir a poboación a través do Boletín Oficial da provincia dos riscos que conlevaba o consumo do fungo. El centeno cornezuelo, según se me ha manifestado por personas competentes, puede llegar a producir el envenenamiento rápido, usado en grandes dosis, y en pequeñas, dolores intensos de vientre y otros accidentes de gravedad que ponen en peligro la vida no solo de las personas, sino también de los animales. Para evitarlos, pues, prevengo a todos los alcaldes constitucionales hagan comprender a sus domiciliarinos lo peligroso que es el uso de la expresada sustancia en cualquiera cantidad que se use, para lo cual deberán valerse de los medios que les aconseje la prudencia, a fin de que al limpiar o escoger el grano útil del inútil, procuren prescindir del que se deja indicado. Alén dos seus efectos perniciosos, como ben dixera Bonjour, os alcaldes do cornizó podían ser aproveitados na medicina. As parteiras descubriran que o caruncho, o cornecelo, de alguna maneira, tiña funcións vasoconstrictoras, polo tanto, remitía bastante a hemorraxia que se producía durante o parto. Esa sustancia que ele ten, a ergotina, a ergotamina, determina, produce contracción deste músculo liso per se. Entón, pecha as arterias, e se unha señora está embarazada, falle contraer o útero, e naturalmente pode provocarlle un aborto ou adiantarlle un parto se o feto está xa moi pronto a nacer. E unha última cousa que producía, lóxicamente, era unha certa confusión alucinóxena, de tal xeito que inhibía a dor da nai tamén un tanto. O descubrimento de Bonjour tivo especial relevancia no século XX, cando se empeza a utilizar de forma xeralizada nos hospitais de campaña para tratar aos feridos de guerra. Este produto tivo moita sona nas guerras mundiales, na primeira e na segunda, porque nesas guerras produxéronse inmensa cantidade de feridos, máis que nunca na historia. E, por tanto, ao haber moitísimos feridos, había feridas, había hemorraxia. E para cortar a hemorraxia era bo dar un medicamento que cerrase as arterias, que se chama un medicamento hemostático.
Entón usábanse inyeccións de ergotina para reducir o calibre das arterias que estaban rotas pola ferida e reducir as hemorraxias. A necesidade do cornizó durante estas décadas incrementou o valor do produto no mercado e as rexións onde medraba o fungo comezaron a exportalo en grandes cantidades. Isto deu paso aos períodos coñecidos como febres do cornizó. As febres do cornello teñen a particularidade que se deben a que cando a colleita de centeo de Rusia ou de Polonia, das zonas de Europa Oriental máis produtoras de centeo, cando esas zonas por algún problema non abastecían o mercado, disparábase o precio. Entón, ao dispararse o precio, en Galicia había moita máis intensidade na recolección do cornello e todo o mundo a pillar cornello e a vendelo. E pronto, e toda esta gente por aqui, e de andarem as pessoas pelo meio dos centeios, ranchos de mulheres, rapazes, raparigas, aos 20 e 30, irem colhendo os cornizós. Sería na espiga do pan. Ya andábamos alá por o ano 60, por o 62, 63. Andábamos a reiras todas de pan e viña a xente atrás de nós, porque lles atropelamos todas a buscar o carnicero para vendelo, porque andaba moi buscado. Iba para Portugal. Viñan por aquí, todos os días andaban 2 ou 3 preguntando por carnicero e por todo. Por unha latiña pequena destas das sardiñas que dicían que era de 100 gramos, se che daban 10 pesetas, 15 pesetas. Pesaban, non, pesaban, pero... Pesaban, os dous. 100 gramos, 200 gramos, o había, pesaban. Eu nunca me aquelén, pero eu acórdome que andaban algunha xente andaba polas leiras que tiñamos botado por aí, andaban a recoller eses paus que o vendían. Penso que o collía unha farmacia. Para fabricar alcaloides que tiñan esas propiedades, nos países desenvolvidos, pois usábase. E aí estaban as zonas de centeo do mundo, sobre todo en Europa, especialmente en Europa, e en Norteamérica tamén, como proveedoras dese mercado. Moi pequena recordo me que a miña mãe e vía que facía iso, que estaban ali escollendo e con as veciñas máis, iban máis mulleres. O Porto de Vigo foi o punto de saída dos cargamentos de cornizó e de produtos derivados. As dársenas viguesas recibían de moitos puntos de Galicia e Portugal as medicinas destinadas alén do mar a terras británicas ou estadounidenses que empregaban a ergotamina para tratar os seus feridos de guerra. Paralelamente ao crecemento do número de laboratorios que investigaban as propiedades do cornizó, Galicia ve nacer nos anos 30 o seu propio Instituto de Investigación Bioquímica. A cidade de Vigo acollería no ano 1936, meses antes do estalido da Guerra Civil, os fundadores do Instituto Miguel Servet. O químico Ovella Vidal, o profesor Fernando Calvet, Alexandre Bóveda e o farmacéutico Francisco Rubira plantaron, sen sabelo, a semente da que sería a maior empresa farmacéutica galega. Nese contexto, eu creo que é onde nace o laboratorio Miguel Servet. Ovella era daqui ao lado, coñecía a institución universitaria, tiña contactos e sabía o que se estaba a facer na Facultade de Ciencias. Nese sentido, puxos en contacto con Calvet, co profesor Calvet, Fernando Calvet, e dixo se lle podía interesar formar parte de un equipo de investigación para promover a industrialización de produtos naturais para, a súa vez, empregalos na industria farmacéutica. O proxecto vese truncado coa chegada do franquismo. Os seus 4 fundadores eran militantes ou apoiaban o Partido Galeguista e foron represaliados. A represión cebouse sobre todo no personal máis comprometido, con apartamentos da docencia, parciais, como foi o caso deste home. O que pasa é que estaba en contacto permanente, por centrarme na figura de Calvet, que ao fin e ao cabo foi o alma mater de todo este proxecto a nivel científico, non? A nivel xestor foi Ovella, pero a nivel científico foi Calvet, que estivo 2 anos e medio no estranxeiro. O propio Ovella lle dixo que estaba moi ben relacionado aquí, lle dixo, vente que non vai pasar nada. Veu, estivo un tempo no cárcere en Tui e despois se incorporou fora da docencia a Celtia. E se incorporou a Celtia precisamente tamén por avatares, azares e ás veces casualidades, non?
Dous irmáns da provincia de Lugo, os irmáns Fernández, foron os que chegaron a un acordo con Ovella Vidal. El e Fernando Calvet convertéronse así en accionistas da empresa Celtia. Os irmáns Fernández idearon Celtia para investigación e produción de medicamentos, buscando deixar de depender dos produtos importados. En el centro del Valle de la Louriña, en el paisaje verde y amable de la provincia de Pontevedra, una entidad netamente galaica montó las instalaciones industriales de las factorías Celtia, dedicadas a la explotación químico-farmacéutica de materias primas nacionales y de la flora medicinal. Ao mesmo tempo que nacía o Servet, a quilómetros de terras galegas, outro científico comezaría a estudar a composición e posibles usos do cornizó. Albert Hofmann, químico e intelectual suizo, entrou a formar parte dos laboratorios Sandoz en Basilea en 1929. Alí estudou os posibles usos do cornizó no tratamento de enfermidades psicolóxicas, querendo dar proveito ás súas propiedades psicotrópicas. As investigacións de Hofmann tomaron un rumbo insospeitado e o profesor remataría sendo o descubridor dunha das drogas máis potentes do mundo, o LSD. Se cuenta que cuando estaba sintetizándolo, bueno, pues por alguna circunstancia accidental, introdujo algo en la boca con las manos, simplemente, al estar manipulando normalmente, pues tampoco se tenía mucha precaución, ni guantes, ni cosas de estas de aquella, entonces la introdujo en la boca y se empezó a encontrar un poco mareado, cuenta él que tuvo unas sensaciones así un poco de delirio y bueno, que no se aclaraba muy bien. O LSD resultou ser un alucinóxeno moi potente. Nos Estados Unidos, decenas de investigadores probaron aplicalo no tratamento de distintas doenzas mentais. Fracasaron, pero a droga seguiu sendo utilizada. Os seguidores do chamado movemento hippie, un movemento contracultural, ideolóxico e social, empregaron esta droga para alterar a súa percepción e abrir novas portas da conciencia. Sí, o produto ten utilidade aínda, o que pasa é que hoxe xa a industria farmacéutica é capaz de facer cousas mellores que eliminan certos efectos adversos. Este uso directo, así directo, da ergotina está sustituído por outros fármacos que son do mesmo efecto, producen o mesmo efecto, pero máis atenuados nos colaterales. A comercialización caiu porque ao ser sintetizado en laboratorio xa non precisaban o elemento vegetal básico, senón o ter, digamos, o coñecemento da composición química, xa non era necesario pois ir os elementos de base como era o cornecelo. Por lo tanto, podíase sintetizar en laboratorio sin necesidade de partir do elemento vegetal. Agora non se sementa nada, non hai xa ningún animal, non hai facenda, non hai nada. O que fora protagonista da vida de moitas familias desapareceu da memoria das xeracións máis novas. O centeo deixouse de sementar na meirande parte de Galicia, a pesar de que en certas áreas de provincia de Lugo se busque reactivar o seu cultivo. Por aquí non se, tanto todos os veciños que eu conocí, non se botaba grandes aqueles de centeo. Por aquí botábase, cada un botaba para seu servicio, para servicio da casa. Entendes? Porque todos os que botábamos centeo, todos tiñan animales, porque eran os labradores os que botaban o centeo. Entendes? Os que non tiñan aquilo non botaban centeo. Os campos foron progresivamente abandoados e hoxe en día só os nosos avós e avoas lembran aqueles homes que percorrían as aldeas berrando.